Que tal, festeiros e festeiras? Aquí estamos nas festas do viño de Barro e hoxe ríndese homenaxe a todas esas adegas e viticultores que traballan durante todo o ano para o protagonista de hoxe, o viño. O sea que non vos perdades detalle, que eu non me podo demorar porque dentro de nada é a inauguración, o pregón de Celso García, un montón de eventos, verbena pola noite e non vos perdades nada porque este fin de semana está completiño. Mañán temos campeonato de fútbol, de tenis e o domingo sardiñada. O sea que non vos perdades detalle, eu vou disfrutar dunha taza de viño a ver se arrabuño por aí. Veña, ata ahora. Esta Festa do Viño, que xa leva moitos anos consolidada como evento social por excelencia do Concello de Barro, non só sirve para promocionar os nosos viños, senón que tamén sirve para que as familias se xunten, para que os amigos que se xunten, tanto alrededor da festa, aquí, neste entorno, como nas súas casas, nas súas familias, facendo as súas celebracións, non? O único que quero agora é facer agradecementos a quen fai posible todo o que hai alrededor desta festa, que é moito, non? En primeiro lugar, aos concelleiros responsables de organizar a que todo isto este ben, aos traballadores e traballadores municipales, aos voluntarios de protección civil e, sobre todo, ás dúcias de persoas voluntarias que fan que todo isto funcione. Quero ter un breve recordo para dúas persoas que faleceron recentemente. Un deles é Manolo Rivas, que durante moitos anos tamén foi unha das persoas impulsoras e que fixo que a festa sempre fora un éxito, que fai poucas semanas que nos deixou por unha enfermedade, e logo a Javier Núñez, que o pasado sábado, tamén por un desgraciado accidente, tamén nos deixou en pleno inicio da celebración das festas. Entón, quero ter un reconhecemento para eles. Todo isto, como dixo o alcalde, non sería posible, sobre todo a parte da axuda das institucións, pense a Diputación, Cello, todo eso, pois de vós, veciños, as bodegas, todas estas persoas que axudan a facer esta festa que cumple 47 anos, que dura e perdura durante o tempo. Vamos a disfrutar este fin de semana dos viños de denominación de orixen de Rías Baixas e a parte de viño de cosecheros propios. Como estades esperando a que a fale o pregoneiro, pois nada máis que pasedes ben o fin de semana, que disfrutedes das festas que tendes aquí todo o fin de semana, vai facer calor, bebede con sentidiño e nada máis. Moitas gracias. Desde o Consello Regulador de Rías Baixas que eu represento, quero darlle as gracias a todos aqueles que traballan por esta festa, tamén a todos aqueles da organización de festas, tamén o Ayuntamiento de aquí de Barro, porque ten moito vínculo coa denominación de orixen Rías Baixas. Polo tanto, eu, como presidente da denominación de origen, solamente vos quero pedir que teñades un fin de semana moi bo, que disfrutedes moito destas festas e que viva o viño de Barro. Boas tardes e moitas gracias por encher este patio para a celebración do pregón da 47ª edición da Festa do Viño de Barro. O viño simboliza a alegría, o orgullo, a celebración, o traballo das familias e a relación coa terra. Está presente nas mesas familiares, nas festas e nas romerías. É un elemento de socialización. Para os cristiáns, xunto co pan, é un elemento sagrado. O patrimonio inmaterial aparece nos refráns e nos cantares populares. A literatura aparece de maneira simbólica e metafórica, ou tamén referido directamente polas súas bondades e polos seus perxuízos. A historia do viño en Galicia ven de lonxe, e cando os romanos tiron as primeiras cepas nas beiras do río Sil. Señor alcalde, moitas gracias por contar comigo.
para mí foi un honor. E a todos vos, os prometo, a todos... Todos vos, os prometo non olvidarme deste momento vivido aquí hoxe, vosa compañía, con moita emoción e sentíndome ben tratado. Comeza a festa do Viño de Barro 2026. máis ou menos. Agora, maravilloso. Según, moitas gracias por facernos adornar, completar o acto de inauguración coas túas verbas. En caso, darlles a paso, empezar a disfrutar do viño e da música, pero non esquecerme de todas as persoas, coñeceiros, que nos truxeron viños este ano, que foi un récord de participación, a cantidad de viños que nos truxeron para poder participar nese concurso que temos de viño de colleiteiro, e a todas as adegas que nos truxeron os seus viños de denominación de orixen para poder degustalos aquí neste certame de Rías Baixas. Vamos a degustar estos viños e vamos a empezar a festa con forza, con enerxía, con alegría, e que disfrutedes moito de todo o que queda daqui o domingo pola tarde. Nada máis e boas noites. Moi boas, estamos aquí con Celso García, pregoeiro oficial este ano nas festas do Viño de Barro. Sí. Que tal? Como se sinte un aí arriba? Ben, tranquilo, un pouco nervioso a veces. Algo de problemas co micrófono, pero ben. Bueno, a tecnología sempre dá problemas. Sí, estás un pouco nervioso porque, oye, tratas de facer o mellor que podes, sobre todo por respeto ás persoas que están aquí presentes. Bueno, e digo eu, hoxe que podemos disfrutar aquí na festa de Barro. Estou un pouco informado, a ver se o pregoeiro agora nos guía un pouquiño na festa. Bueno, en primer lugar, podemos disfrutar dos encontros, todo o que nos ofrece. Isto, hai gastronomía, hai viño, hai música, vai haber sesión da orquesta, é todo, ben, hai moito. Hai un programa pensado para todos os públicos. Entonces ahora vamos a disfrutar do viño. Do viño, sí, dos pinchos, de todo. E dos pinchos, non? E dos pinchos, sí. Moi ben, moitas gracias por atendernos, señor. A vos, moitas gracias. Enhoraboa polo pregón. Gracias, hombre, gracias. Que tal, como estamos vivindo este ano a festa do viño? Pois moi ben, o tempo acompaña e este ano para Moraima é un ano moi especial porque vai ser o primeiro ano que teñamos un viño de ratiño amparado pola denominación de orixe. Son solo 900 kilos de uva, 1000 botellas, pero bueno, é a primeira vez que vai salir ao mercado coa tirilla de Rías Baixas, é algo importante. Nos levamos máis de 10 anos con todo o proceso de legalización da variedade. Creo que valeu a pena e, sobre todo, a variedade merecía todo ese traballo para poder recuperala. E digo eu, haberá esperanza de tela aquí na festa do viño en Barro? Na próxima festa do viño é moi posible, con 900 botellas, embotellarase no mes de agosto, pero algo reservaremos para tela aquí o próximo ano. A ver se hai alguén que nos ofreza unha copiña de viño. Moi buenas tardes, caballero. Xa me está dicindo que ainda non lle pedín a copa. Que tal, disfrutando da festa? Sí, disfrutando da festa. E do viño? Tamén, se nota. Hoxe que toca, que viño estamos tomando? Con albariño. Un albariño fresquillo. Fresquillo. Onde vou pedir unha copa? Que non hai que me dé unha copa de viño. Hai que ir ali a pedila. Vai alá. Veña, vamos para Ramón, a ver se rabuñamos unha. Vamos empezando. Estamos empezando. Empezando a festa, sí. Xa lle botou un baile, me dá a mí, non? No, botámoslle unhas tocadas. Vai botar unhas tocadas. Sí, que tocaron. Eu toco no grupo de danzas, toco a gaita, entonces botámoslle unhas tocadas e agora estamos probando o viño.
Que toca, Albariño? Sí, sí, este é Albariño, sí. Fresquiño, non? Me imagino. Sí, sí, está ben, está ben. Está bo. Bueno, Ramón, eu sigo á procura dunha copiña de viño, a ver si cola. Estou entre Albariño e Caíño. A ver que seleccionamos por aí. Ides preparadísimo. Home, ao ver a barro hai que Ten que poñerse primeiro, hai que enchelo co buche. Hai que facer base, verdad? Home, claro. Hoxe que optamos, blanco ou tinto? hoxe tinto, un caíño, un Moraima, Caíño. caíño. Vamos polo tinto, mañá apostaremos polo blanco. Aí durante o fin de semana facemos ruta. Efectivamente, non vai quedar un atrás. Que so, desde aquí de Mar? De Pontevedra. Pontevedra. Me dá a mí que non fallades. No, se podemos, claro. Bueno, claro, evidente. Bueno, pues non vos molesto máis, agarro vos o platiño, veña. No. Bueno. Señores, ahora rizamos la copa, vaciamos la voz, le cantamos todo dice. Vamos Ricardo, pero no hay micrófono arriba. Vamos todos juntos, ¿qué dice? Agua que no hace beber dejará. Agua que no hace beber dejará. Agua que no hace beber dejará. Correr, dejará correr. ¡Que viva Barro, carajo! Bueno, que ambientazo temos hoxe comenzando a festa, Andrea, que tal? Moi ben, a verdade é que un ambiente espectacular e unha noite super agradable. Bueno, para quen non sepa, ela é Andrea, concelleira de Deportes, daqui do Concello de Barro. Isto é increíble, Isto cada ano temos máis xente, o tempo acompaña e a verdade é que traballase moito, pero o resultado dá gusto velo. Isto cada ano vai mellorando. Eu quería falar cas chicas que están traballando, pero xa me dixeron, no, que estamos... No, de feito tiraron a min e corre. Rápido. Son moi tímidas aquí. No, aparte que as veces ajetreadas. Porque Traballan moito. aí non sei se viu ben en cámara, pero isto está, o sea, inundado de xente. Os días máis duros normalmente son o venres, que é o día de inauguración, e máis o domingo, e traballan moitas horas aquí. E iso que solo está empezando. Solo está comezando. E o domingo a mediodía hai moita xente, comida, entón son como días como de moito traballo. E gracias a eles isto vai todo sempre para adiante. Porque o domingo, para quen non nos sepa, temos sardiñada, non? O domingo temos sardiñada dende a mañán, entrega dos premios do viño, e despois xantar aquí atrás, pola parte de atrás do pacto, con unhas 500 persoas normalmente. 500 persoas. Anda que hai que asar sardiñas, No, a comida, as sardiñas é aparte dende a mañán. Sí. As sardiñas son gratis pola mañán e despois a xente collos tiques veñen a comer todos aquí a carpa. É outra historia. Pois eu vou facer unha puntualización, acordádevos, as sardiñas son gratis. Con viño e pan de millo. Aí quedadito. Como levamos hoxe a xornada do Mesto do Viño? Moi ben, empezando todavía. Vexo que optache polo Albariño, non? Sí, sempre. E que tal? Moi ben. A parte é da bodega que eu lle vendo as uvas, entonces... Aí, facendo negocio. Home, claro. Bueno, e que tal? Como ves este ano a festa aquí en Barro? Ben, eu aparte son nativa daqui, entonces, ben, sempre hai moita afluencia de xente. Entonces, o teu viño podémoslo probar por aquí? Sí. Espera. Espera, Ramón, que temos suerte. Espera, Ramón. Ah, no, enseñounos a botella, non máis. Pensei que me iban a sacar unha copa. As copas hai que collelas ali. Vale, pues vamos para buscar unha copa entonces. Vale. Veña, graciña. Nada. Bueno, quen di que non se pode traballar con alegría? Con quen falamos hoxe? Con Ángela. Que maravilla, vexote super feliz. A ver, traballar hai que traballar, pero xa que estás aquí e con esta música darlle así un pouco máis daquel, non?
Home, sí, a verdad que te vexo contenta, polo menos. Se ves que che dou envidia, deixo o abridor, Bueno, envidia tampouco, pero bueno, vexote contenta que, oye, dá gusto, non? Porque somos voluntarios e cobramos en alegría. ¡Qué bonita frase! Cobramos en alegría. ¿Qué? ¿A primeira vez que estás de voluntaria? Non sei nin cantos anos levo de voluntaria, pero como veño con amigos, hai que vir contenta. Ti tamén estás contento dos reporteiros, Sí, todo? sí, la verdad que sí. Compañeiro, vexote con rasgo serio. É que é a primeira vez que o ven, trouxe no obligado. Ai, pa ti é a primeira vez? Sí, a primeira vez, pero bueno, aquí voluntario para todos. Vamos a ver que se coce por aquí, a ver cómo se move o ambiente. Veña, non nos molestamos máis, gratiña. Bueno, para nós é un gustazo estar aquí en Barro como todos os anos, tío, inaugurar a Festa do Viño, coa nosa música, coa nosa alegría, e facer que non só sexa verbena lá fora, sino que aquí dentro tamén traen un pouquiño de festa, aquí ao patio da Crega. Aquí ao viernes do pregón, máis o xoves do Viño, pois tranquilamente 10 anos xa levamos vindo aquí seguidos. Sí, sí. Non sei, a ver, somos, eu son de Barro, non sei, a xente gustalle. Sí, penso que sí. Este tipo de música gustalle moito a xente, sí. Para min é un orgullo e tamén moita presión, porque cada ano tens que cambiar cousiñas para que non diga todos os anos é o mismo, non. Temos cousiñas que funcionan, que soltámolas sempre, e sempre hai que innovar un poquinho. Xa, claro, innovar o beber viño, como digo outro, non morrer nunca me caso tal. Eu ainda non bebín, ainda non. Ahora caerá, seguro que sí. Pois vexo con moita expectativa, con moita xente. Hai orquestas con bastante nombre, as son as tabernas que sempre trae moitísima xente. E eu espero agardo disfrutalas dende hoxe hasta domingo a tardiña que acabe a banda de música con Fátima Pego. A darlle, adiante. Temos que beber o viño, recoller e atender a familia. Boa noite, viva Barro. Bueno, festeiros e festeiras, xa vedes que arranque de festa aquí na Festa do Viño de Barro. Despois de Son das Tabernas, non escapedes que imos á verbena. O sea, temos aí a un par de orquestiñas que non podemos deixar pasar. Así que, andando, que isto non quedou aquí, ¡Vamos! ¡Qué maravilla! ¡Qué maravilla! ¡Cojonudo! Disfrutando da festa. ¡Qué maravilla! ¡Hasta los 3 días! Os 3 días. Entonces non vos perdedes a sardiñada do domingo. No. ¿Qué tal? ¿Son desde aquí de Barro? Sí, somos de aquí, de Moraña. De Moraña. E toca disfrutar a festa. Me encanta la fiesta. Entonces o domingo non faltades a sardiñada. No. Járdame un plato, vale? Sí. Bueno, aquí a festa non quedou no Pazo da Grela. Continuamos ca verbena nas festas do Viño de Barro. E vamos a ver como está o ambiente por aquí. Moi boas noites. Boa noite. Que tal, disfrutando da festa? Home, a tope. Que son, de aquí de Barro? Cerca, de Mosteiro. De Mosteiro. Entonces son asiduos á festa, seguro. Seguro que son asiduos á festa. Home, hai que disfrutarlo, mente que se poda hai que disfrutar todo. ¡Qué maravilla! Así sí que se disfruta da festa. Hombre, a tope. A tope. E non probou o viño ese mal? Nada, eu non son de viño, mira. Pero bueno, esta é diversión igualmente, Aquí queda dito, hai diversión tamén sin alcohol, Moitas gracias. Hola, ¿qué tal, Juventud de Barro? ¿Todo bien por aquí? Todo bien por aquí. Que, vexo vos un pouco distantes da orquesta. Sí, un pouco.
Me dá a min que somos fans da... Sí, de la Panorama, sí. No, no, eu non dixen nombres, Vou falar con ese chico que me ten cara de simpático. Habla. A ver, moi buenas noches. Con quen estamos falando? Con Unai. Con? Unai. Con? Unai. Que tal, Unai? Encantado. Espera. O chai é o seguinte, o viño probástelo? Non, todavía non. Todavía non? Sabes que hai festa aínda mañá Sí. e o domingo. Sabedes que o domingo hai sardiñada gratis? Aquí. Non sabíades? Está ben sabelo, non o sabíamos. Pois o domingo ao mediodía aquí hai sardiñas gratis para todo o mundo. Confirmamos asistencia? Sí. Confirmamos? Sí. Queda dito, desde Vigo, aquí á festa do Viño do Barro o domingo a comer as sardiñas. Queda grabado, Mira que cara de majos ten a xente que ven a Barro. Que Home, tal? por supuesto, como sempre, a Barro hai que vir sempre. Pero todo o mundo me faña no viño. No, o viño, a mí o viño non me gusta. Non te gusta? Eu son de Cuba Libre, sí. A mí sí que me gusta, pero pongo moi nervioso, non podo tomarlo. No, entonces no. Mañán estamos aquí outra vez de festa. Posiblemente. Bueno, eu non sei que traballo domingo, pero... Traballas o domingo? Mañá. Sardiñada que te pierdes. Sí, é verdad, é verdad. Habrá que vir entonces. Habrá que vir. Aí queda dito. Mañán aquí na festa do Viño de Barro. Nós estamos casadas, eu teño meu marido, perfecto. Pero a primeira cita foi aquí, e aquí levamos o segundo ano, e este é o terceiro ano, e hoxe celebramos 3 anos de amizade. 3 anos de amizade aquí na festa do Viño de Barro. Sí. E de onde sodes? Pontevedra. Da Mariña de Lugo, de Foz. De Lugo. Pero estou vivindo en Pontevedra ahora. Apuntade, despois din que tal, a festa do Viño de Barro reúne de todos lados. Sí. Bueno, pues enhorabuena por esa amistad e que sigas repetíndose. E seguiremos brindando outro ano máis. Un brindis máis, va. Gracias. Bueno, festeiras e festeiras, nós seguimos aquí na Festa de Barro. Non vos perdades detalle, ímonos tomar unha pausiña para descansar un pouco e recordade, se queredes que vayamos a gravar a vosa festa, a vosa romería, 9860741 ou un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Nós seguimos que queda moita festa aquí en Barro, na Festa do Viño de Barro. Convídante Acuña, panadería e cafetería todas as mañáns. Gran variedade de pans e doces para os teus almorzos, merendas ou postres e ideal para o primeiro café do día. Talleres Emicar, deixa a reparación do teu coche nas mellores mans. Mecánica en xeral, chape e pintura e cambio de neumáticos. Centro Veterinario Talavela, Medicina Interna, Análises Laboratoriais, Cirusía, Diagnóstico por imaxe, Perruquería, o benestar da túa mascota, a nosa maior recompensa. Gómez Hogar, últimas tendencias en interiorismo, decoración integral e instalación de cortinas con estudo personalizado, en Curro e en Caldas. Garural, infraestructuras contra incendios, rutas de sendeirismo e áreas recreativas, restauración patrimonial e traballos en madeira e silvícolas. Agrocampo, todo o que poidas necesitar para o agro e o cuidado das viñas, pienso para equinos e para as túas mascotas, en Barro e en Campo Lameiro. Tanatorio San Marcos, todos os desexos son importantes. Nós cumprimos o derradeiro. E Supermercado Atlántico, calidade e prezo na túa tenda de confianza. Produtos frescos de proximidade, do campo ao teu fogar.
aberto ao mediodía. Aquí seguimos festeiros e festeiras, pensastes que marcharamos? Pois non, continuamos nas festas do Viño de Barro e non podíamos perdernos este domingo tan espectacular e ademais con este día tan maravilloso. Hoxe temos cata de viños, temos premios ás adegas, temos unha sardiñada que eu estou deseando que chegue o momento porque xa me empeza a cheirar e non me aguanto máis, así que non vos perdades detalle, nós imos falar cos asistentes, cos veciños e por suposto cos catadores, a ver se nos dan unha clase de cata de viño e a ver que nos contan destes viños tan maravillosos que temos aquí no Concello de Barro en Pontevedra. Bueno, xa vedes, festeiros e festeiras, estamos rodeados aquí de catadores, pero non calquer tipo de catadores acreditados, profesionales, que ahora están disfrutando, concentrados para seleccionar o mellor viño, que quede claro que son viños baixo denominación de orixe en Rías Baixas, que quede dito. Vamos a esperar un segundiño. Bueno, que tal, como levamos hoxe a cata? Ben, nós hoxe estamos aquí pois catando os viños que se presentaron a este certamen baixo o amparo da denominación de orixe Rías Baixas. Como sempre, temos hoxe aquí 11 excelencias que temos que diferenciar entre eles cales son primeiro, segundo, non sei hasta que premio dan, pero bueno, para min os 11, como sempre que ocorre nestes casos, merecían o premio. Fase visual perfecta todos, sin problema ningún. Porque o color é importante, non? Sí, en este caso, pois, non hai dúbida de que todos fixeron os deberes. Despois a fase olfativa, pois, vese que lle gusta un pouco máis xogar un pouco con levaduras, con outros tal, buscando un perfil aromático, así, diferenciarse entre varios tal. E despois gustativa, pois eso, pois xa non é tan doado dicir, pois mira, este de tal subzona da denominación tal. Ahora a maioría, pois, é complicado nese senso. Hai moi bo nivel e complicado. Tamén que o vexo aí tan metido nas notas que me pica a curiosidade. Hola, que tal? Comimos. É que vos vexo todos tan serios, tan concentrados. Home, a ocasión que merece, non? É que chámame moito a atención o tema da cata porque eso, vexo por super concentrados, moi metidos no que estades facendo. Este é un concurso, hai pequenas diferencias entre un viño e outro e esperemos que acertemos nos viños. Non che vou preguntar cal me recomendarías porque igual adiantar o paso. No, recomendo calquera deles. Calquera deles está bo. Pois aí queda dito, denominación de orixe en Rías Baixas, calquera deles está exquisito. Bueno, e seguimos con cata, señores, nesta zona de aquí están os colleiteiros, e vexo a xente igual de concentrada. Que tal? Moi bo día, como vamos? Ben, a ver, temos que partir da base que son viños caseiros, son viños feitos por xente que non se adica profesionalmente a isto, pero en líneas xerais están moi ben. E dixo eu, bueno, vexo aquí que me explicaban antes que o tema de ter os 5 sentidos na mesa que era importante, aquí noto máis diferencia de colores entre viños. O ser viños colleiteiros ou de xente non tan profesional, non traballan con grandes equipos de frío, non traballan con, diríamos, unhas infraestructuras totalmente acordes co que se poda facer, non? Entón, diríamos, entre comillas, que non é a palabra exacta, pero entre comillas sería que son máis naturales ou máis enxebres, diríamos, non? E logo, porque tamén aquí hai un aporte de distintas variedades, vale? Hai 3, 4 ou 5 castes en distintos viños. Entón, iso tamén dá un color totalmente distinto. E posiblemente, pois, en algúns casos, pois, habrá algún señor que tamén se nota que poda traballar algunha fermentación nas barricas antigas, como se facía tradicionalmente. Nas de madeira. Tradicionalmente. Entón, tamén aportan outro color, non? Pero
En líneas xerais normalmente porque hai moita variedade distinta de uva. Bueno, Dicíame aquí o compañeiro que hai algún que se nota esa fermentación nas barricas antiguas de madeira. Eso tanto se percibe? Sí. Eso e o bagazo tamén se percibe bastante nas fermentacións. Sí. Parece que no, vos porque non percibides envidiádeme, pero aquí hai un olor. Sí. Maravilla. Bueno, vamos a falar aquí. Para sacarlle o sombreiro a estes produtores que fan isto aínda. Sí, a verdad que sí. E aí a verdad que é unha tradición que se vai que eu penso que non vai a seguir. Intentas eso, e ser o máis objetiva que podes, pero o gusto personal tamén influe. Tamén influe, por supuesto, o paladar, non podemos traicionar, é cousa nosa. Cantas botellas estades probando? Cantos viños? Pois mira, a primeira ronda foron 9. 9. Imagino que a partir da terceira, cuarta cata xa se non hai algo co que limpiar o paladar. Claro, un poquiño de auga e os palitos. Que vacilinas todas foron para dentro. Para dentro do capacho. Para dentro do capacho. A ver, o que eu me fijo é eso, que sean honestos, procurar que non teñan defectos, traballar na casa, que non haya aí un perfil moi marcado enolóxico, vale? Por qué? Porque a xente na casa, os abuelos, aprendían facendo. Claro. Se aprendiches do abuelo, ao final vas facer un viño decentiño. Bueno, pois nada, non vos vou molestar, que me parece que vos van a traer aos albariños, non tocaban agora. Tocan albariños, despois, bueno, hai tamén unha boa recua de distintas variedades, que é o divertido de aquí, que a xente na casa fai distintas cousas. Non se quedan nun perfil único. Aquí en Barro gustanlle probar cousas. Probar cousas novas. Sí. Que tal, caballero, como arranca o día? Pois moi ben, cun solazo. É un día espectacular, pero moi ben, a ver se agora se empeza a animar a cousa que empezamos a tocar, viño, música, festa rachada. Bueno, que se anime depende de vos agora. Eso está feito. Creo que sí. Charanga Alambique, vai nos dar caña hoxe aquí. Charanga Alambique, somos a caña, destilamos festa e nada, a tocar e a pasalo ben. Contame, con que ides arrancar, porque arrancades agora, ademais. Agora mesmo, imos empezar a tocar, imos cun popurri así dos anos 80-90, da década prodigiosa, a ver se a xente se anima. Seguro, a música dos anos 80-90 non falla. Esa non falla nunca. Bueno, polo menos por dos 80-90. Sí, a mellor por aí algún que non conoce, pero vai bailar fijo. Non hai nada de Bad Bunny, non? No, de momento non, estamos ensayando, pero non pillamos o ritmo ainda. Perfecto. Mira o saxofonista que serio está, ese saxofonista guapo aí. A ti fixeronte a propósito, tío, me cago en la... Como andamos? Moi ben, andamos aquí na festa do viño. Preparado por poncheo? Sí, preparado para unhas copiñas de viño, un pulpiño e música. O viño, atención aos cosecheros, que eu estuve antes por ali, ojo cos cosecheros que teñen o listón moi alto. Son vos. Despois pídellos despois de tocar. Moi ben. Onde arrancamos entonces? Década. Veña, pois década, aquí vos deixo con Alambique. Gracias. Bueno, festeiros e festeiras, xa vedes que en Barro non para a festa. E ainda o que nos queda por ver, xa vistes a cata que están aí todos concentrados para seleccionar o mellor viño e a charanga que está dando un festón espectacular. E non vos perdades detalle, mirad isto que teño por aquí, mirad. Bueno, a ver si localizamos a algún propietario de estas maravillas, porque esto es espectacular, E digo eu, heredada, comprada? Comprada. Comprada. Gústame, compreina. Que colleche, restaurada, restaurache? No, restaurei eu, sí. Bueno, mas xa hai 15 anos ou así que está. Que leva contigo? Sí. É do ano 63 esta. E isto que ten aquí, que me acabo de fijar? Esa é a célula de identificación, leva o meu nombre, bueno, a fecha da moto, o número de matrícula, todo eso. Unha Montesa Comando. Comando do ano 63, preciosa. Bueno, estamos buscando a un que restaurara inteira a súa moto. Vamos, sí, restaurar esta. Pero restaurache a ti? Eu, meu pai e varios. Ti restaurache a ti? Sí. Que era a túa moto xa de antes, ou non compráchela? Sí, foi comprada. E por que a voltaco? Apareceu. E agora xa non quero outra. Non pensaches un modelo siquiera? Non. Apareceu e xa é para min. E restauraxe a ti, máis teu pai todo de cero, Sí, pero tanto mecánica, sí, esa voltaco tamén. Tamén é do meu pai, esta é miña.
eh? E que biche algunha que che chamara a atención, algunha que crees ti que debamos ver? Non sei, ave, meu baquela, de Sidecar, esas hai pouquiñas, así que Sidecar. Esa é unha R50. Biches isto? A ver, acompáñarnos. Esta foi a que máis te chamou a atención, lógicamente. Destas hai pouquiñas, son valoradas. A moto, estas son máis vellas que todas as que vexes por aquí, Sí, non? Pouquiñas. ¿Qué máquina traemos hoy aquí? Me voy a apartar que la vea el compañero. Maquinón, sí, é un coche bueno. É un Wii Super Century del 54. Del 54. ¿Es restaurado por usted? No, está mantenido, está así de fábrica, vamos. No, se le ha hecho algunos arreglos y tal, pero bueno, restauración como tal no. Lo trajeron unos señores de Estados Unidos y yo lo compré aquí en Andalucía. Es un motor V8 de los grandes de antes y sí, un 5800. Vamos, lo que se fabricaba antes, que era para toda la vida. ¿No? Toda la vida. No, lo que... Sí. Gracias por atendernos. Nada. Vamos a ir mirando coches por aquí. Vale, Muchas gracias. Bueno, estamos aquí alimentando a barro hoxe. Que tal, como vimos, señor? Bueno, vos sabés aquí con caloriña e tiramos para diante. A verdad que calor casi se asan as sardiñas solas, Pois sí, amigo, sí. Pero bueno, hai que facelo a todo. Cantos kilos de sardiña temos este ano? Eu penso que falaron de 700 ou algo, non? 700 kilos, 700 kilos de sardiña. A ver aquí a nova xeneración dando o callo en domingo. Sí, señor, aquí, como sempre, como todos os anos, axudando algo aquí a asar aquí as sardiñas, que fai moita falta que non hai xente para traballar. Despois din que a xuventud non traballa. Sí, exactamente. E que tal? Estuveche máis anos entonces? Este é o meu segundo ano. O meu abuelo xa leva asando toda a vida no Taba Sardiña. Entón, hai relevo generacional hoxe aquí. Exactamente, sí. Bueno, pois deixamos vos traballar, chicos, que a xente ponse á fila. Veña, suerte. Un saludo. Bueno, pasamos de colocar sardiñas a quitalas da parrilla. Como imos? Xusto, hai que sacalas porque senón pasanse na brasa. Entón, antes de que se pase, que as coman un pouco quentes. Eu vexo que a xente ven con gana de sardiña, Que? Bueno, estamos aquí con Jesús Romai, que hoxe temos un día apretado de calor, Pois sí, levo 44 anos este ano, desde que se fundou isto, para min é o día de máis calor. 44 anos leva vindo? 44, desde que se fundou. Dalle de comer á xente, dalle viño, dalle pan de millo, todo gratis. O noso orgullo é que a xente se farte, que coma, que disfrute do día. É que disfrute da festa de aquí. Está claro que da festa do viño de barro non marcha nadie, nin con sede, nin con fame. No. Nos levamos aquí os dous 25 anos. Mais, 44. No, 25. Eu 25. Chamáronme, non me podo negar. Unha man, outra sería calquera, verdad? Hombre, sempre. Eso non se pode negar nunca. Tamén, se hai que botarlle man á sardiña, botámoslle, Sí, pero ti vai te queimar, a mí non me queima. A mí non me queima, para ti queima. A mí sí que eu son de ciudad, teño a man finiña. Moita suerte. Gracias. Bueno, e os asistentes á festa, que tal están pasando hoxe día? Home, de momento, moi ben. Moi ben? Sí. Que, daqui de Barro? Sí, son daqui. Entonces xa sabía que había sardiña. Home, hai que vilas probar, non? Polo menos o día de hoxe. Que tal, disfrutando o domingo? Pois sí, un pouco. Un pouco, que sería mo dixo. Non lle gustaron as sardiñas? Fai moito calor, sí, están moi ricas, pero fai moito calor. Que sodes, daqui de Barro? Non, somos do Carballiño. Do Carballiño? Ajá. Xa conocían a festa, entonces, me imagino. Non. É a primeira vez que veñen? Sí, viñamos nunha excursión. Pois isto se queda apuntado para repetir seguro. Seguramente.
Eu vexo esta muller tan entretenida ca sardiña. A ver. Verdad, vexo disfrutando tanto das sardiñas. Usted, tranquila, sin prisa que non quero agora que atragantemos e haxa un dir justo, Cargándome moito. No, vamos a modo, vamos a modo. Pero están buenísimas, buenísimas, buenísimas. Buenísimas. E o viño? O viño moi bo tamén, pa min. Imos comer aquí a todo. Agora, máis desto. Comede, Nós vimos nunha excursión. Si, xa me dixo do Carballiño, non? Do Carballiño, sí. Bueno, vexo a xente de verdad que concentrada. A ver, Mario, como é? Como é a excursión? A excursión é das Neves. Pa Festa das Neves, do San Amaro, de Queixoa. Pois nada, que aproveita a disfrutar da festa. Que maneira de empezar o domingo así, Justo. Justo dá. A comer, a beber, a bailar. A comer, a beber e a bailar. É o mellor. O mellor do mundo. Da festa de Galicia. Que, daqui de Barro? No, da Ría de Arousa. Da Ría de Arousa. Cuénteme. Nada. O viña e as sardiñas. Que, a súa señora? Pero eu só vim preguntar, Eu non, gracias, estou a dieta. Pero viño non trae nadie. Hai que ir comendo algo porque a barriga vai para dentro. Hai que aguantarse. Levo unha hora metendo barriga para que non se note. Cuidado. Ai, non, eso como sabe. Aparte, un día como hoxe, que temos música de fondo, un día estupendo. Perfecto. Pero vou ter que buscar unha xerra de viño. Un cargado. É o mellor que tens que facer. Cado te vexan a mil, non che leña. No. Entonces vai haber que buscar, apunta Ramón, xerra de viño para a mesa 3. Bueno, estamos de vuelta. Estamos de vuelta. Por aquí poñemos, non? Ai, non rompa a copa, que copa sí que non me dan, Aí, hombre, que non falte. Hoxe non estamos na festa do viño. Pois non pode faltar. Falta algún máis viño? Non hai millón que estar por da cámara de televisión. Home, agora cobran a min a xerra, cara. Vamos a marchar e cousa. Ai, vai, chicos, 1 millón. Maravillosamente aquí en Barro, disfrutando das sardiñas, do pan de millo, que máis queremos, do bo tempo, que vamos facer? Mellor imposible. Que promoción acaban de facer ahora mismo aquí da Festa do Viño de Barro. Para min é unha mellores que hai por aquí alrededor, que che vou decir. Me dá a min que usted de Barro, non? Sí. Que casualidade, fíjate. Que casualidade, dábamos a min no corpo. Pero bueno, non é mentira, Donde que encontrades unha festa que den a todo gratis? Mira de aí esa carpa como está pa xente que ven a comer aquí. A ver. Pues, a comida. Ustedes que van a ir á comida? Claro, hombre, para terminalo. Como en Barro non hai dúas. Eso queda dito. Estou comodísima. Eu non son de Barro, son de Palmeira, pero estou moi a justo aquí. Bueno, pero seguro que xa conocía a festa de antes. Dai 20 tantos anos. Hai 20 tantos anos? Sí, que estou con aquel cancallo dali. E usted que? De Palmeira ou de Barro? Eu son de aquí, do lado. Usted de aquí? Entonces, máis que... Conoce esta festa desde que se empezou. Somos toda a familia, home. Toda a familia. Bueno, chivaronme hoxe que levaba 40 tantos anos facendo esa festa do viño de Barro. Sí. Desde que se empezou a facer, acordo meu. E o primeiro premio na categoría de Branco País é para Félix Fontán Piñeiro e o doador do trofeo é o Concello de Moraña. Imos entonces co primeiro premio no Tinto País, que é para María Dolores Fontán Aval e o doador do trofeo do Concello de Ribadumia.
E o primeiro premio de Caíño é para José Chao e o trofeo donouno o Concello de Portas. Pois imos coa categoría de Albariño. O primeiro premio doado polo Concello de Cambados é para José Benito García Carramal. O gañador da categoría Elaboracións Especiais, cuxo trofeo está doado polo Concello de Meis, é para Barcala Burés. Pois pechamos esta categoría de viños caseiros, que é unha categoría moi especial, porque na súa maioría en barro, pois a xente fai estes viños en familia. Pasan os sudores todos tamén en familia, a vendima, a poda, todas estas cousas que vistas desde aquí parecen tan bonitas. Imos agora ao certame Denominación de Orixe Rías Baixas. Pois imos alá co certame Viño Albariño das Rías Baixas. Empezamos polo terceiro premio doado por San Marcos e é para o señorío de Rubiosa Albariño. Segundo premio doado por Trasantonio é para Casalei. A ver, aplaudir, apláudese así, con ansia, soltamos la copa de viño un segundiño. E xa só queda o primeiro premio. E o primeiro premio doado polo Concello de Barro é para Santiago Roma Selección. Pois quería darvos as gracias a todos pola participación, xa que este ano foi moi numerosa, tamén fala moito da cultura do viño que temos, e quero darlle a palabra agora ao alcalde, a Xosé Manuel. Ben, bo días a todos, a todas, ben, bo día e caluroso día. En primeiro lugar, darlles parabéns a todas as adegas, a todos os colleiteiros que tuveron premios, pero sobre todo felicitar pola cantidad de viños que se presentaron ao concurso este ano. Esta festa, eu creo que este ano rompeu todo tipo de récords, de presentación de viños, de participación de xente. Eu creo que foi unha festa maravillosa. Ainda nos queda agora o xantar oficial e pola tarde rematar co concerto da banda xuvenil con Fátima Prego. E esperamos vos na edición número 48 o ano que ven. Que pasedes ben o día, que disfrutedes os que ides ao xantar, que disfrutedes do concerto da tarde e que disfrutedes do verán que se nos ven por diante. Nada máis e moitas gracias. Bueno, estamos con Xosé Manuel Abralde, alcalde do excelentísimo Concello de Barro. Espectacular este ano as festas. Pois sí, a verdade é que foi un ano de récord, non? Quero empezar dicindo que empezamos mal a festa polo falecemento dun dos colaboradores e fai unha semana, pero bueno, son desgracias que pasan. Entón, eu estou facendo sempre un recordo del, non? Pero a festa foi un éxito de participación en canto a viños que se presentaron aos premios e sobre todo de xente, non? A festa supón un esforzo inmenso de concelleiros responsables, de traballadores municipales, de Protección Civil e sobre todo de dúcias e dúcias de persoas voluntarias que fan que todo isto funcione. Si eso non se ve refrendado porque logo a festa é un éxito e ven moita xente, pois parece que queda unha mágoa, non? Pero este ano, dende logo, hai unha satisfacción total por parte dos visitantes que viñeron á festa, pero tamén por parte dos que traballan para que a festa salga ben. Bueno, a verdad que nos levamos aquí todo o fin de semana e non queda ningún hueco para aburrirse, o sea, está o fin de semana completo, hai de todo. Sí, a ver, eso é o que se busca, non? Xa que se implica tanta xente e tantas entidades
un esforzo tan grande que a xente o pase ben. Temos unha programación moi plural, moi variada, donde ten moito protagonismo as entidades locais. Empezamos os xoves coa actuación de Jorge Menéndez, que, aínda que é asturiano, é un músico local desde fai 20 anos. Seguimos o venres coa actuación do Son das Tabernas, que ten unha agrupación radicada aquí en Barro. Tuvemos o papel estelar do grupo de danzas, da coral polifónica, do coro de Barro. Hoxe pola tarde a banda xunil de Barro, os gaiteiros que acompañan daqui de Barro tamén, Felipe Rea, Borja tamén. Bueno, tuvemos tamén ofertas deportivas para que tamén quen teña esa querencia por diferentes deportes tuvera algo atractivo para ver, a carreira popular, o campeonato de tenis, o campeonato de fútbol organizado polo Barro Club de Fútbol. Bueno, procuramos que houbera moita variedade. Fixemos unha exposición de un artesán curioso que traballa os elementos de ferro xogando cas leis da física dunha maneira asombrosa. Bueno, que o protagonismo tuvera fundamentalmente xente de Barro, que é o que se busca. Bueno, é que non se nos olvide mencionar a xuntanza que hubo aquí de coches antiguos, de motos históricas, que eso foi espectacular. Efectivamente, propuxéronlo este ano, animámolos, botamos unha mano que precisaran, dende logo foron desbordados pola cantidad de coches que estaban anotados, pero logo viñeron moitos máis, e de motos tamén, non? Entonces, bueno, todo ese tipo de eventos que fan que a xente se chegue á festa, que quen veña disfrute de distintos aspectos moi variados, bueno, pois anímanos para seguir traballando moito, esforzándonos máis se cabe, e que seguramente hubo erros, como todos os anos, correxilos de cara ao ano que ven, e que ainda salga mellor. Bueno, pois, pola miña parte, nada máis, darlle a noraboa, recomendarlle a todo o mundo que se acerque á festa do viño de Barro, porque aquí non hai ni un minuto para aburrirse, por supuesto, fame e sede non pasa nadie. E iso que se busca. Pues moitas gracias, alcalde. Gracias a vos por estar aquí outra vez. Moi ben, festeiros e festeiras, nós hasta aquí chegamos, non vos olvidedes, 986 71 0741, e aí estaremos para agarrar a vosa verbena, a vosa romería, o que nos pidades, ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Nós aquí vos deixamos porque estamos reventados. Menudo festón este fin de semana aquí nas festas do Viño de Barro. Espectacular. Vémonos no próximo de Festa en Festa. Un bico.